farta destes disparos. Mara, trouxenche un agasallo. Mira! Ah! Ese diálogo escribicho eu, Sangue de Lama, 1962. Grazas pola homenaxe, querida. Puta merda, carallo. Sintetiza, Marita, sintetiza. Para que usar 3 palabras e cunha chega? Oxalá se me ocurriron 50 máis. Mediocre, fracasada, cursi guionista, bosta de merda. Aí estás incurrindo no que se chama un pleonasmo, ou unha redundancia. Porque podes dicirme de que está feita unha bosta se non é de merda. Cala xa. Hola. Ah! Escena 2 de Satana Vendima de Ícaro Films. De non do mellor que dirixi, pero tiña os seus momentos. Pero por que non matan os dous desta casa? Eu nunca quixen que viñera a vivir aquí. Odio os dous tanto. Odios. Ai! Para min faltalle sutileza. Mira que fixo películas e aínda non aprendeu a ocultar a información. Ollo con Mara, hai que ter cuidado con ela. Vexo cada día máis flousiña, a ver se lle sucede algo. Se non a matou o esquecemento do público, que dano lle pode facer unha pobre ratiña. O contrario, berra porque lle gusta para exercitar o seu boneco interior, o seu aparello, iso que fai da alma nos actores. Como escribiches ti, como era o monólogo aquel de Un grito na noite? Un home faise forte cun pouco de moitas debilidades, un pouco grito, un pouco baiola, un pouco de tristura e un pouco de medo. O único malo desta casa son as alimañas. Non son alimañas, son bichiños, a rata, a donicela, a galiña, bichiños. Algúns queren comer o que temos nós, a outros comémonos nós que tamén somos bichos. Un bicho come outro bicho, que come outro bicho, que come outro, e así, mal que mal, vai xamando a historia do mundo. Boa filosofía túa. Coito que estamos sobrevoando altos niveis de profundidade. Rapaces! Creo que logrei capturar a esencia do parque. Pasan os anos e a vida e as cores do parque siguen a estimularme. Son unha fonte de inspiración inesgotable. Está feo que o diga eu, pero creo que é a miña mellor obra. Está feo, sí. Porque é a terra, pero con alma. É o ceo, pero con sentimento. En resume, é a paisaxe, pero coa miña esencia. Que pedazo de esencia! Non foi tan bo o chiste. Pareceme moi gracioso. Vouche dicir unha cousa. A esencia notase ben, pero a paisaxe... Ai, que gracia, que paga. Pareceme agora a Mara que berraba fai un momentillo. Era así, vi un bichiño, pobreña. Últimamente noto a moi sensible. Terei que asumir o meu papel de mareno e ir a defendela. Deixa, ti xa fixeches demasiados papéis na túa vida. E todo el mal, non si, Non director. comecemos con iso, Pedro. Valme decir algún día cara o que pensas de min como actor. Pedriño, alguén que pudo fixir amor por Mara durante 50 anos é o mellor actor da historia. Que malo é. Que malo é terrible. Isto merece un brinde. Toma, Pedriño. Chin chin. Pois chichi. E por que brindamos? Imos ver, brindemos porque a nosa vida non é como un dos teus guións. É dicir que non é perfecta. Non, porque o é. No cine non existe unha vida como a nosa, sin complicacións. Unha amizade forte, fermosa, de máis de 50 anos, sin problemas, é moi aburrida. Nas películas debe haber algún malvado, algún perigo, algo que as ameace. Certo? E que apareza susto cando todo se mellor estar ben. Entón brindemos porque a nosa vida non é de película. Chichi! Desculpen, Bo día! perdón pola invasión, necesitamos axuda. Iso non temos. Será un segundo, nada máis. Deberíamos estar na capital ás 12:30, estamos totalmente perdidos. Os dous quedamos sen cobertura. Temos unha reunión moi importante, será un desastre se non avisamos.
o seu teléfono? Por favor. Non llamoses desesperación. Son capaces de cobrarche. Están apurados, Mara, non fai falta que saias. Como que non? Non quero que pensen que nesta casa somos todos unos groseiros. Por Deus. Ademais, Perdón. Mara Ordaz. Non o podo creer. A miña deusa, por favor. ai, ainda existe a elegancia. Pois, teño que deixarme ver máis. É unha honra coñecela. Oh, santé. Oi, o vostede tamén a recoñezo. Laura Inverno, si. Unha simple guionista. Ai, non sabe o superfan que son das súas películas. Isto vai soar a frase feita. Ao principio custa un pouco ser original, pero co tempo todo mellora. Non todo. Mira para ti. Ves porque te adoro? Entón, vostede debe ser Pedro de Córdoba. Sí, gracias. O seu marido, non? E vostede tamén traballou en películas. Non, eu son moi mal actor. Non sei escribir, odio colocar luces, pintar decorados, coser traxes, nin siquiera sei facer café. Non teño ningunha habilidade. É director. Martín Sarabia, encantado. Non o podo creer. Está todo o equipo xunto. Perdón, Francisco Fran Gurmán. Ela é Bárbara Otamendi. 4 hipermegasenios xuntos, deuses totais. Ai, pero que exagerado. Como que 4? Ai, pero pasen, por favor. Disculpen, está todo desordenado. Ai, Deus. Este é o... Ah, a xente impresionase cando ve. Pero é unha estatuiña. Para nós non é nada. Pero é certo que son 2 actrices ao mundo acadaron por película estranxeira. Eu e Sofía Loren. Pero fría, dura. Sofía Loren, quero dicir. Ai, pero como lle pasaron os anos por riba, que mellorada está. Ou digo algunha mentira. Sempre. O teléfono está por ali. Ai, grazas. Perdón, podo collelo? Ai, está ben. Que pesado é! Non sabe a cantidade de veces que vin a filmación da ceremonia. Filmacións vellas, arruinadas... Lembro cada palabra que pronunciou. Quero agradecer aos meus compañeiros, o equipo sin fama nin gloria, a súa falla de rincor, aínda que se non foran por min estarían sen traballo. Sabille máis generoso que o de Mara. En realidade la dixo estarían mortos de fame. Ah, Laura non me perdona que cos nervios do momento esqueceros un maravilloso guión. Ah, listo. Reunión cancelada. Ben, Ai, é isto, mira, Fran. Que forte, non? Semella como se o artista fora un alma atrapada, pero ao mesmo tempo con moita paixón. Non, se o pintou el. Non, vostede pintou isto. Increíble que este actor e este pintor sexan a mesma persoa. É fantástico, tería que Ai, expoñer. non me gusta que a xente os vexa. E viceversa, amor meu. Ai, pensa que estamos. Non nos van a facer un pequeno tour. Como non, farei no encantada. Imos... Eu quedo por aquí, ai, sí, claro, o accidente. O accidente. Sí, o accidente. Ben, imos. Este é o meu santuario. O meu mausoleo. Non saben o feliz que son aquí. Se miña nai mira isto, morre de novo. Mostroume todas as súas películas e ela adoraba. Ai, que amor, delle as grazas. Morreu. Ah, nese caso delle o meu pésame. Mira que cama! É fantástica! Diría que é dun estilo isabelino. É así. Non, Fran, é de decorado de... A vinganza de Lucrecia Borgia, non si? Vimna.
Hai unha soia, non? A sorte de épico bazar. Pouca produción, dirección, menos guión. Que é iso? Unha gran actuación e nada máis. Nós titulámola A vinganza de Mara Ordaz. Esa cama costoulle a produción 15.000. Merecido tiñas. Compuseron unha Lucrecia Borja encantadora, chea de vida. E eles a convertiron nunha envenenadora, unha asasina desprezable. É que Lucrecia Borgia era desprezable, querida. E bordaches o papel. E se non nos obligaras a quitar a escena da súa morte, O público non quería verme morta. Todos querían verte morta, especialmente o equipo técnico. Cortaches a escena porque non te atrevías a facela. Como? Sí, as tres cousas máis difíciles para un actor son rir, chorar e morrer. Que ridículo! Como podes decirme iso? Sabedes que son unha emoción na máis pura esencia. Veñan, fora todos. Sempre soñei con baixar correndo estas enormes escaleiras. Non, teña cuidado. Son moi esbarabillas. a maior parte dos accidentes ocorren no fogar. Vexamos como descende unha deusa cara aos mortais. Ai, Pedro, aínda non decidín se é vostede mellor como actor ou como pintor. Quere coñecer o meu atelier? Ai, encantaríame. Levo eu. Imos alá, moitas gracias. Hai moito que pinta, Pedro. Fixen estudio na Escola de Bellas Artes, logo centréme na interpretación. E agora volví ao meu primeiro amor. Que loucura de vegetación, Mara! E aquela árbore! E cantos anos pode ter aquela árbore? Ai, amor, nesta casa non se lle pregunta a idade a ninguén. Pode acompañarme. Quixera velo de cerca. Desde logo. Traballa con moldes? O seu estilo parece tan libre que non o imaginaba traballando con moldes. Iso é pola estatua que está no xardín. Un traballo que fixe apresuradamente. Esa árbore lémbrame a vostede, porque pasan os anos e vaise poñendo cada vez máis sólida, máis vibrante, máis fermosa. Ai, sexamos realistas. Non todos teñen o teu bo gusto. Nunca pensou en volver a actuar? Ai, cada minuto, de cada hora, de cada día. Por que non regresa? Agora que si volva con todo. Ten que empezar a ir aos estreos, a vivir a noite. Ten que mudarse, ten que vivir no centro. Nesta casa está moi lonxe de todo. Ai, e con esta casa que famo. Ai, sí, claro. É unha casa enorme, doutra época. Debe ser pouco eficiente e costosa de manter. En todo caso, eu podo axudala. Temos unha inmobiliaria familiar. Algo poderemos facer, sen duda. E para min sería unha honra. A casa de Mara Ordaz. Nunca o pensara. Mire, fagamos unha cousa. Deixo a miña tarxeta. O mundo debe volver a gozar de vostede. Para que usan estes produtos tan tóxicos? Semella que non sou humor e ácido nesta casa. Ah, que bárbaro. Así que aquí é onde sucede todo. Aquí non pasa nada. Quero decir, se aquí é o espacio creativo de vostedes. Chegará o día en que as miñas pernas non aguanten o peso do teu amor. Ese día a vida será máis triste. Esa é súa, non? Sí, es así. Con ela conquistei así a Patito Ruiz na secundaria, o meu gran amor. Ai, agarda, Fran. Por que non deixas que o diga un auténtico actor? Pedro, No. Sí, amor meu, sí. Ben, non quere. Chegará o día en que as miñas pernas non aguanten o peso do teu amor. Ese día a miña vida non soportará a tristeza e será o
o día da miña morte. E se me rechazas, ese día será mañá. Que lles pareceu? Pareceume que Patito Ruiz era máis ben facilona. Non, foi o efecto das súas palabras. Non, as miñas palabras non son nada. Sen un gran actor que lles dé forma e un gran director que lles dé vida, son manchas de tinta nun papel. Unha ensalada marchita de palabras sen sentido. Estou entrando en shock. Xamais te escoitara recoñecer iso. É que xa máis vir actuar a este. Eso explica todo. Ben, temos que marchar. Sai tarde. Grazas por todo. Temos que marchar. Agardo que nos vexamos pronto. Que foi o que che dixo? Que, contrariamente ao que moitos pensan, a xente aínda me recorda. Son agradables. Son inoportunos. Son malos. Riding along in my automobile, my baby beside me at the wheel. I stole a kiss at the turn of a mile, my curiosity running wild, cruising and playing the radio. Vou facer unha declaración. A ver. Non aguanto máis. Non aturo máis os vosos diálogos, nin os vosos monólogos, nin os vosos apartes. Tampouco soporto os vosos silencios. En resumo, non vos aturo. Vou vender a casa. Pero, se queres, podes vir comigo. Vos os dous. Podedes ir á merda. Fin da declaración. Non van vender a casa. Fin da declaración. Isto é... Va, non hai que darlle moita importancia. Isto é unha cagada. Ben, técnicamente é un conflicto, pero coloquialmente é unha cagada. Grazas por deixarme conducir o seu coche. Un Triumph do 73. Unha xoia. Adoro estas vellas reliquias. Disculpen que os faga esperar, pero temos unha hora de retraso. Non pode ser. Vostede... Son. Por favor, é unha honra recibila. Vostede actuou no Diaño da Muller, non? Era toda eu. Oh, que felicidade, non podo creer. Pero hoxe é toda miña. Atendereille personalmente. Será un prazer. Ceando con Mara Ordaz. Agardo ter acertado co restaurante. É caro. Un roubo. Ai, dixeches ben. É que son moi fan. O Diaño da Muller, o máis. Disculpen, coa emoción non sei por onde empezar. Que van tomar? Auga e viño, obviamente. Permítame recomendarlle un Petrus. Se non lembro mal, con el brindaba na escena final do Mediodías de Amor. Neste caso é da collita do 19. Excelente. Un Petro, sí, por favor. O que estaba perdendo por non sair da casa. Teño todo ben encamiñado. Na oficina está todo o mundo buscando a casa nova. O máis complicado é encontrar comprador para a súa. Para iso, necesito que me asine uns documentos nos que me autoriza a vendela. Non é só que te autorice. Obrígoche. Estará cansa de restaurantes de luxo, non? Non, estou falta dos outros. Ma, o luxo non me cansa moito. Casa moi ben comigo. Ai, Pedro era distinto. Sempre foi máis discreto. Chegábamos a un sitio e toda a xente chegabas a min para tocar o meu vestido. E el, literalmente, tiña que alzarme en brazos e sacarme de ali. Tiñas que coñecelo daquela. Era tan forte, espléndido. A xente ámate, non? Amábame.
Non, porque diso, o pasado é un preludio do futuro. Será prólogo, non? Sí, claro, perdón. Hai demasiado tempo soportando a Laura. Laura, agora que o di, que muller. Polo que vin, non para de molestala. E Martín, quen se cree que é? Cree que todo o sabe. Eu dime conta de que ambos se burlaban de min, pero non me importa. O que me molesta é que se burlen de vostede. Vostede sacrificouse por dúas persoas que non a queren cando o resto do mundo adora. Ata puxeron a pedo na miña contra. A veces síntome con unha bella tonta. Mara, vostede é calquera cousa menos unha vella tonta. É unha muller vibrante, admirable. É unha muller fermosa. Ai, xa te dixen antes que tiñas bo gusto. Aquí o teñen, un anaco de ceo embotellado. ¿Quién o proba? Un cabaleiro. Sí, Ai, s'il vous plaît, non está ni toilette. sí, a fondo a dereita. Oh, merci. Agardo que todo vaya ben. Que tal o estou facendo? Perfecto, moi boa interpretación. Ben, hai 10 anos que me preparo cos mellores profesores. Agora vou facer un seminario de canto. E tamén quero viaxar a Europa para formarme. Pronto estarás actuando nos mellores teatros. Grazas. Soño con chegar ao máis alto. En serio que esa bella foi unha actriz famosa? Quero que se sinta a gusto. Non está levando moi ben o paso dos anos. Que pena, non? Esta profesión é moi difícil e tamén moi cruel. Deixoume 10 mensaxes durante toda a noite. Tiven que apagar o móvil. Por qué? Arrepentiuse? Non, que va, parece que lle gustei e agora non pode deixar de pensar en min. Agora en serio, que quería? Que pasa? Estás celosa? Ai, sí, morro. Non sei se poderei competir con ela. A competencia é moi boa. Deberás esmerarte. Ai, non podo creer que te atopara. Francisco, chama teu pai, di que é urxente. En fin, paciencia. Falemos hoxe coa vella e consigamos a escritura. De acordo. Oiche, Fran, ninguén pode enterarse desto. Non lle vayas contar nada ao teu pai. Este é o noso proxecto. Eu non teño nada que opinar. Porque é a miña casa, parena cos meus cartos, que ganen con meu éxito. Martín e Laura foron parte importante dese éxito. E ben que cobraron fortunas que se derrocharon quen sabe donde. E fixeronme prisioneira na miña propia casa. Fuche tú que nos invitou, Mara. Eu invitei a Estela, miña millor amiga, e o meu irmán Alberto. Cando eles morreron, quedaron Martín e Laura, as súas parellas. Podesme dicir con que direito? Eu creo que o mereceron. Ou non cuidaron de ti cando necesitache? A quen estás disparando? Alimañas polo momento! Vai para a cama, monia! A esta hora debería estar no teu sarcófago. Fósil, dinosaurio. Que podes facer contra ela? É nova, vital. Esta parece que era mortal! A todas horas se está cazando. Cree que atilas ese rayo de merda. Dios, non vexo a hora de perderlo de vista. Vendamos a casa e volvamos á capital. Ai, encantaríame ter outra oportunidade, Pedro. Unha oportunidade de que? Ai, de todo. Deles? Damos algúns cartos, se queres, para que vivan un tempo, eu que sei, hasta que se acomode. Que estás a buscar? Vas a criticar vellas, nada máis. Mira, hai que hai unha que fala de ti. A ver, déxame ver. Pedro de Córdoba, marido na vida real de Mar Ordaz, cumple de forma correcta o seu pequeno rol
de eunuco. Ai, o que fixetes coa voz foi maravilloso. Pero é un margasano que destaca na súa interpretación de Sultán de Muamara, coa súa imponente e sensual presenza. Ai, non tes por que ter celos de un rumor. Díxenche mil veces que era unha cousa de publicidade. Nunca me pareceu un tipo para nada. Ai, mira, aquí está o título da propiedade da casa. María Graciela Zavala e... Oh! É Pedro Palumbo. Que ocurre? Nada. Está todo borroso. Xa pasou toda unha vida. Hola, Olita. Oh, Día. mira quen chega. Serios. Non exaxeres, nena, que xa estás dentro. Precisamente aquí dentro con este sol. E aquí dentro, por este sol. Somos xente da noite. Ui, o que debeu ser esa época. Imaginas os sistis, agora todo cambiou. E outra cousa, podo darlles un tip. Como di? Un tip e un consello. Ah, non, grazas, xa temos moitos. Están moi paliduchos. Deben tomar máis o sol. O sol ten vitamina D, boa para a pel, para os osos. O sol é a vida. É certo. E a noite é como a morte. E a morte é unha noite eterna. Ah, gústame a noite. E gústame a morte. Era unha brincadeira. Hola, rapaces. Que gusto velos de novo. Ai, non podíamos despegarnos. Probaron con aguarrás? Agrádame que viñeran porque a verdade é que nos sentimos en desventaxa. Vostede en desventaxa. Sí, porque vostedes saben todo de nós, pero nós apenas sabemos nada de vostedes. Tampouco hai moito que saber. Botamos unha partida? Que? Non. Apenas sei mover as pezas, non. Francisco, es ti. Sí, Mara. Ai, que sorte que chegaras, corazón. Vengan a mí. Podes acompañar. Non, marcha ti, eu quedo aquí cos rapaces. Eu os acompañarei. Non, Pedro. Quédese. Non me deixas soas con estes dous. Ensíname a xogar. Comeza vostede, cedo as brancas. Ai, grazas. Hai moito que viven aquí. Mare máis eu, 40 gloriosos anos. 40. Máis que toda a miña vida. Podería ser, querida. Podería ser. Por que puxo a Pedro na escritura? Non sei, foi xusto despois do accidente. Quixen amosarlle o meu amor, pero nunca lle dixe. Ou sexa, que o puxo para amosarlle o seu amor, pero nunca llo dixo. Non pode borrarse. Non pode borrarse. Iso está registrado. Que ocorre? El non quere vender? Son eses rasputines que os teñen totalmente dominados. En todo caso, vostede ten un encanto infinito. Estou seguro de que algo pode facer. Ai, intentarei, no. O fantástico desta operación é que é moi sinxela. É como un xogo no que todo mundo sae gañando. Non sei de ningún xogo en que todos gañen. Ben, Martín. Todo depende de como se xogue. Moi ben xogado. Enganeina, Encántame enganar a xente. Estou en serios apuros, a miña defensa. Muller, non sexa tan derrotista. Nun xogo alguén gaña e alguén perde. Por exemplo, neste vostedes gañan, pero nós a onde imos? Ai, non nos imos deixar desprotegidos. Temos
moitos contactos con centros de retiro planificados. Centro de retiro. Iso que é? Un xeriátrico. Perdón, se me permite vou mover o cabalo para evitar a ameaza do seu alfil. Está no seu dereito. Ai, non me gusta a palabra xeriátrico. Soa como a cousa bella. E as cousas bellas tíranse. Martín, non queden estancados no resentimento. Estancados, non? A mí o resentimento é o que máis me motiva. Miren o lado positivo. Estarían rodeados de xente da súa xeración. Xa gañou, xa gañou. Saque! Xa perdeu. En serio? É o seu rei o que está ameazado. Sí, querida, pero para gañar hai que matalo. Como unha copiña. Quero saborear algo máis que este triunfo. Sabe cal é o seu problema? A vostede gustan as partidas fáciles e ningunha cousa boa é fácil. Que quere dicir? Está claro, cando viu unha vía fácil atacou. Eu axudei a vela. Vine, eu soa. Sí, claro, viu unha vostede soa. Dispois na lei de outra. Viu unha fácil e atacou. Tería que protexerse do meu posible ataque, pero moveu onde eu quería. En todo este tempo eu miraba para vostede. E que viu? Unha xogadora nova, extraordinaria, soberbia, diría eu. Iso é o que teñen de extraordinarios novos, a soberbia. E vos os vellos, que nos podedes ensinar a vos novos? A vivir? Non, apenas a gañar neste xogo. Hai que fixarse no rival, pensar como rival, sentir como rival. Non é nada fácil, Por iso gustame xogar con malas persoas, xente como a min. E cando parece que todos os camiños están pechados, sempre se atopa unha solución. Xaque mate! Bravo! Ensinanza moral. Non hai que mirar só o xogo, hai que mirar o rival. O rival pode ser máis perigoso do que aparenta e atacar cando menos o esperas. E agora que fala de novo, para tratar de asustarme. Non, iso non a vai asustar. É preciso algo máis forte. Alimaña! Vostedes a min non me asustan. Non, querida, claro que non. A vostede asustalle perder. E perdeu comigo. Agradézolle a partida. A ensinanza moral non. Xa non se levan. Nin na vida, nin no teatro, nin nas películas. Hoxe en día o que conta é gañar. Final feliz e a outra cousa. Iso sí, xoga moi ben. No xeriátrico topará rivais do seu nivel. É fermosa. É soberbia. É mala! Quand il me prend dans ses bras, qu'il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Parece a min ou vai chover? Estou escoitando o trono. Non, Pedro, é o meu corazón que late como o trono. O día é noso, ímolo disfrutar, nosos dous só. Sí. Que te parece se xogamos a un xogo? O xogo de seducirme para conseguir algo. Ai, por favor, Pedro, basta de sarcasmos. Producen burras feas na cara. Simulemos, somos actores. Pechemos os ollos. Hipnoticémonos. Pensemos que estamos en París, na nosa segunda lúa de mel, paseando pola rive de Sena. O vento trae unha música de acordeón, preciosa, parisina. Da boulangerie chega un aroma delicioso. Alimaña!
Podes deixar de disparar. Estame hipnotizando. Fagámonos a idea de que están entrando os nazis en París. El tiempo pasará. O que máis me doi é que eses dous roubaron o teu amor. Son dous vellos fracasados que viven derrotados. Non están derrotados, Mara, loitaron. Mentres outros se exiliaron, eles permaneceron aquí. E nos escondímonos nesta casa. Puderon ter ido a Europa, recompoñer as súas vidas alá, ser alguén. Como yo dicía o meu irmán, Albert. Laura tiña un talento especial. Decéallo. Por favor, marchémonos, Pedro, ti e Maseu. Fran di que pode conseguir 1 millón por esta casa. Marchémonos a París. Tal vez atopemos un gran especialista para túas pernas. Volvamos a ser como antes, ti e Maseu. E agora, vasme decir o que pretendes? María Graciela Zavala e Pedro Palumbo. Hola, chicos. Hola, hola. Ola, escoiten isto. Parece ser que agora poden reproducir por ordenador perfectamente a figura do ser humano. Van comezar a facer películas sin actores. Promesas. Como queres o zumo, amor? Con moito zucre, Marita. Está ben, amor meu. Pedro, pasou algo. Nada. Acabamos de velo cos nosos propios ollos. Estaba tratándote ben. Vexamos, que ferramentas utiliza o actor para conseguir un traballo? O sexo. ¡No! Supoñamos que xa ten o papel. Pedro... A motivación. Que quero o personaxe? Acabome de enterar que Ana, que fai anos, Mara agregoume como copropietario desta casa. Por qué? Para mostrar o seu amor despois do accidente. Despois de todo, ela sentíase culpable do sucedido. Por que nunca cho dixo? Porque Mara é así, con sabelo ela alcanzaba. En calquera caso, é unha gran noticia, porque se ti non firmas, non pode vender a casa. Algún problema, Pedro? Que non sei cal é a motivación deste personaxe. Lembrades cando vos pedí facer o papel do sultán? E os dous dixestes que non era suficientemente romántico. O Margasexi era romántico. Pedriño non. Así mo dixestes os dous. Así que entón... Pedro, todos nacemos para facer un papel na vida. Mara naceu para que Lucrecia Borgia non morrera. Laura para crear a Gertrudis. Eu para decirlle aos demais o que teñen que facer. E ti naciches para non ser actor. Non sabes mentir. Mara pode actuar nobleza. Ti es noble. O Margasán pudo finxir amor con 100 mulleres. Ti entregaches o teu corazón unha soa vez. Pero foi de verdade, Pedro. Eres a persoa con máis paixón que coñecín. O problema é que non o podes finxir. Se me desculpades, Mara estame a preparar un zume de fruta. Levamos a xuizo por enfermidade mental. A cantos coñecemos que poderían testificar? A maioría están mortos. Para meter a Mara nun psiquiátrico seguro que resucitan. Non podemos facer iso. Pedro ama. Lembras o que era iso? Vagamente. El teno moi presente. Non sei que ven nela. Non é o que ve. Pedro non é unha cámara. O problema son os outros dous. Bichiños. Un bichiño que come a outro bichiño que come a outro bichiño. Podería ser tan doado. Bo día. Hola, Mara está esperando. Grazas. Outro día
coa curiosidade de preguntarlle pola súa muller. Estela, un día marchou de casa e non volvemos a ver dela. Sinto moito. Non se preocupe, son cousas que pasan. Queríanse moito. Ao principio sí, despois e as películas que están feitas de plástico envellecen, imagino o amor que está feito de intencións. Non debe ser fácil que o ser amado desapareza así. Non foi fácil. Está estudiando o rival, fai ben. Viñese soa. Sí, Hola. hola. Fran tiña unha reunión moi importante que non podía aprazar, pero pediume que lle dixera que pensa en vostede todo o tempo. Ai, que divino é. É que tivemos tan bo feeling outro día. Atopei un lugar ideal para vostede e para Pedro. Céntrico, moita luz, vos veciños. Se tivera cartos, mercaría eu. Ai, contamos todo. Martín, podes ir á cociña a prepararnos un té. Non, Podes ir á cociña a pegarte un tiro. tampouco. Podes pegarte un tiro en calquera outra parte. Prefiro prepararvos o té. Ai, por favor. Cando podo ir a ver o apartamento? Ai, cando queira. Convenceu a Pedro. Ai, estou nelo. Empalago-me con tanto doce. E mire, os outros dous preocupanme. Non están un pouco raros? No, son retorcidos, perversos, pero no noso ambiente iso é normal. Contame do lugar. Gustai a Francisco, porque el que é tan bo gusto. É que teño sensación de que algo pasou coa muller de Martín e o marido de Laura. Para que queres saber diso? Por nada, só para coñeceros un poquinho mellor. Non se levaban ben? Ninguén se levaba ben con ninguén nesta casa. Había moita frustración. Martín e Laura tiñan un talento incrível, pero chegou a democracia. Foron anos espantosos para os dous. Que sentido tiña que Laura fixera documentais sobre a revolta dos labregos? Que fixeron os labregos por nós? Nada. E así foi. Pasou a lista negra do goberno. Ai, e a Martín entón tamén o prohibiron. Non, solidarizouse con ela e retirouse. Cando volveu a democracia, xa lles pasaron o momento e todos lle deron a espalda. Ai, pero fálame do apartamento. Sí, claro. Pero como morreu o seu irmán? Alberto, falleceu de contusión cerebral. Eu estaba en París, rodando xunto a Catherine Deneuve, un pequeno xogo sin consecuencia. Bueno, unha colaboración na que sería a miña última película. Ai, perdón, que estábamos... Ai, sí, no apartamento. Non, a morte do seu irmán. Non quero falar diso. Por qué? Porque non quero falar diso. Un día esbarou, rodou polas escaleiras, golpeándose contra o podio. O Óscar caíulle na cabeza e morreu no momento. Madre mía, que accidente tan extraño, non? Non creas. Cando facemos a escritura? Con razón marchou Estela. Nunca máis souben dela. E xa non quero falar máis diso. Falemos de futuro. Por suposto, as fotos son fantásticas. O té recién feito. Pero sigan co seu, non se preocupen por min. Ten os papéis. Tiños naquela caixa, vou por eles. A propiedade debe ter máis de 10.000 metros cadrados. Podería ver os planos? Están aquí dentro. Seguro que non haberá problema ningún. Pero estos son cartas do registro da propiedade. Non as contestou? Un casuín. Pero deben ser como 7 anos de impostos. Non se pode pagar os tras da venta. Non,
non se pode vender unha propiedade que ten débedas entre impostos e multas. Ai, meu Deus, pode subir uns cantos miles. Cantos son uns cantos miles? Vivimos da xubilación, os aforros, no que plantamos na horta, non temos moito. De dineros. Un día había un inspector que era moi fan meu. Quería producirme unha película. Nunca máis o vendei. Pero é que é tan difícil moverse neste mundo. A ver, pode pedir prestado. Non temos a quen. Non teñen alguna soia, algo de valor que podan vender? Non. Vendemos todo co paso do tempo. Queda un brazalete moi valioso. Foi a única cousa que nunca quise vender. Chegará? Moito máis que iso, por favor. Lembraste dunha película titulada O Sultán de Muhammad? Con Omar Gasón? Ai, que guapo era! Pois sí, regalou el. Seguro que cubre todo. Vou buscar. Perfecto. Non se pure, pero non o demore. Tal vez precisemos uns poucos días para o papeleo. Xa que, Atopou a Rómulo. como se metería na caixa? Perseverancia? De verdade, que teño que facer con vos dous? Riding along in my automobile, my baby beside me at the wheel. I stole a kiss at the turn of a mile, my curiosity running wild. Onde está, ladróns? Sempre sobreactuando. Onde está? Hai que facer algo. Quen foi o ladrón? Veña, dicidlo. O director fracasado, a guionista de segunda, o parali. Quen foi o ladrón? Agora que fixeches unha pregunta clara, vouche dar unha resposta clara. Foise con Estela. Non fagas bromas con iso. Estela encantáballe o teu brazalete e quiso ser soterrada con el. Iso é unha tontería. Xa vos lo dixe no seu día. Pero non era quen calla. Como que non é? Non era quincalla. Hai que vendelo. Pero é o que te regalou o Mar Gasán. Pero se me habías dito que era quen calla. Non era quincalla, vale unha fortuna. Pero non era quen calla. Mara, ti non estás vendo corazón. Non te agradaría ver os restos putrefactos da tua mellor amiga cheos de verme. Xa estás un pouco pálida. E serías capaz diso por un regalo dese estúpido? Son capaz de calquera cousa. Eu escoitei que foi un regalo de amor. Vos Sí, non? totalmente, un regalo de amor. Pero xa pasou moito tempo, millor esquecer, vender a casa, que les refagan a súa vida. Sí, ás veces convén facerse o parvo. O papel do sultán era o papel da miña vida. E vos mandades traer o tipo ese. Próxima vez que tratedes de manipularme, lembrade que sen esa decisión todo sería distinto. A miña carreira, Mara, a miña vida, a nosa vida, todo. Pedro, das na man? Non, a outra. Momento xusto. Poñémolo nunha película e ninguén o cree. Imos polo brazalete.
Onde vas, Mara? O registro. Vou a ver como arreglo isto. Marita, non actúes así. Se actuaba así cando eras director, imagina agora. Mira o que atopamos. Facemos as paces. Ademais, ladróns. Non facemos as paces. Damo. Non o toques. Non sabes o que é a cadaverina. Que? O veleno das tumbas producido polos corpos en descomposición. Hai que desinfectalo, Mara. Ademais da vaginosi bacteriana e o forte olor a urina. Que se di? Repugnantes. De nada. Podedes ir facendo as maletas. Vou reunirme con Francisco. Damo. Non vas vender a casa. Non vou afirmar. Isto é a tua venganza. Non é unha venganza, é mal ou ben a vida que armamos. Isto malo peor é unha condea. Xalamos, redamos os dous no accidente. Prefiro estar morta que vivir así. Inspireime en ti para crear a Gertrudis a gansa con panza. Ah, Vaya merda. ves por que te quero? Prefiro estar morta. Parece que estamos demasiado encerrados nesta casa. Hai que cambiar o decorado. Non agarda, ainda non o toques. Mellor non manosear tanta beleza. Quen yo regalou debeu adorala. Ai, ben, foi a obsesión do momento. Pero podo entender a súa adoración. Xa, que romántico. Crees que alcanzará? Por suposto. É que pena que se perda o romance nunha parella. E ás veces é triste chegar á conclusión que a persoa que un amou xa non é esa persoa. Terrible. Quero decir, para que seguir con alguén que xa non a ama? Porque agora ningún dos dous é feliz. Ou si, agora que o penso, o divorcio é a mellor solución para todo. Pénseo. Agardo que a toalete este no mismo lugar. ¡Qué agradable sorpresa! Un placer verla de nuevo, señora Mordaz. Ordaz, Mara Ordaz. Sí, claro, disculpe. Está moi guapa, elegantísima. Sí, puxen o vestido da miña primeira película. Por iso, mantén unha figura perfecta. Lembras cal foi? Sí, soy moi malo cos nomes, pero coido que sí. Vexamos como era. Un pequeno xogos, eh? Final. Non. Sen trampas, un pequeño xogo sen trampas. Non a lembras. Sí, é boísima. A min o que me gustaba era bailar e morrer. Como na cena de morte de Lucrecia Borja. Lembraste? Sí, imposible non lembrarla. Chorei, non puiden evitar chorar ao rematar a película da emoción. Sí, Sí, era forte, moi forte. e as escenas de amor de Alfredo Alcón en Gertrudis a danza con panza. Sí, de feito, sempre digo que son do mellor do cine nacional. Pero como te atreves a actuar diante miña? Actor de segunda? Eu- Quen és ti, un secundario, un extra? Marcha de que eu xuro que non respondo. Perdón. Non sei como, pero descubrí. Fillo de mil putas, que é o que pretendías? Quen crees que son eu? Señora, pídolle mil Que disculpas. mate de aquí, pedazo de idiota, coa chea de galáns que tiven eu. Que pretendes facer? Non das a talla para ser gigoló. Por favor, non monte aquí Que un escándalo. mate dunha vez. Mara, por favor. Crees que a estas alturas vou aceptar ser unha bella patética contigo? Non, Mara, non, por favor. Quede aquí. Vai olvidando a casa. Olvídate de todo. Non, Mara, vostede firmou un contrato, recorda? Non me vas a obligar a vender. Non. Pero vostede asinou aquí que asume os gastos da búsqueda de comprador e vendedor. É unha fortuna.
Iso é só unha copia. Mal, por favor, sente. Ímolo arranxar de mutuo acordo. Non quero chegar a xuizo. Por que nos facedes isto? Que vos fixemos nós? Non, Mara, non. Isto é un negocio. Vostedes non fixeron nada. E por que se pon así? Porque penso primeiro en min. Vostede tamén. Toda a súa vida pensou primeiro en vostede. Se convence a Pedro, ben. Se divorcia, tamén. Faga o que queira. Por qué? Por qué a mí? Por qué? Martín? Que fai aquí? Como entrou? A súa secretaria enterneceuse deste pobre vello. E que quere? Charlar. Viña ata aquí porque quería, non sei, quería vela no seu hábitat natural. Agora que polo que vin para ser unha inmobiliaria familiar imaginaba algo máis pequeno. Ben, é unha familia grande. A que vostede non pertence. Pola súa seguridade pensei que era a xefa de Francisco, pero resultou ser ao revés. Digamos que son freelance, non son empregada desta casa. Non se preocupe, que as súas cualidades pronto será a directora desta casa. Temos moito traballo. En que o podo axudar? Imagino o traballo que teñen, porque vostedes non venden casas, vostedes fan, como se di agora, developers? Desenvolvemos complexos urbanísticos, sí. Antes todo era máis sinxelo, agora todo é complexo. Digo yo que faría eu ca propiedade de Mara, tiraría a casa e desenvolvería un complexo. Porque a nosa película rematou, hai que cambiar o decorado. Sería o máis pragmático, sí. E vostede de pragmatismo se entende moito. Estiven revisando a súa biblioteca e ten toda a colección de axúdate a ti mismo fodendo os demais. E isto sorprendeume moitísimo. Moitas películas de Mara, algunhas dirixidas por min. As mellores de largo. Tomouse o traballo de investigarnos, un traballo artesanal o seu. Eu respeto os vos artesáns. Mira, esta é a miña favorita. Mediodías de amor. Enterneceume. É original, ingeniosa, divertida. Pero despois todo cambiou, non? Laura quiso salvar o mundo cos seus documentais e acabou facendo programas infantís. Ai, o de Gertrudis. Cando menos intentou salvalo. De que? Ou de que? Se o mundo está moi ben. É ordenado, lóxico. Nin sequera é complexo. Hai unha soa regra. Gaña o máis forte. E vostede é forte, como a min. Outro clixé. Cal? Muller araña, viúva negra. A culpa de Laura. Animoume a estudiar ao rival e unha vez que comecei, non fun quen de deixalo. Ademais, convén que estemos no mesmo bando. O contrato vaise firmar sí ou sí. E será mellor que sexa polas boas. Digo yo, de artesá. Artesán. Non, Por que? porque isto sería unha aventura pasaxeira, eu busco algo para toda a vida. Por Deus, se ese corpo xa pide terra. Ben, entón traballemos. Ose estiven buscando o certificado de defunción de Estela e non aparece por ningún lado. Nin no concello, nin no registro civil, nin na parroquia, nada. Non está. Como se moveu? Online, querido. Oh, Si, prestado, Estela non morreu e pareceume sospeitoso.
Polo seu nome saquei o DNI e o seu último domicilio coñecido foi precisamente a casa de Mara. Pensaba seguir na súa busca, pero entón acordeime dos envases de ácido e dixen, non, non a vas a topar. Ves porque sabía que eras forte. Estela, al verte, a fin justifica os medios, non? Esa ensinanza moral acepto, xa, esa, sí. E agora falemos de Mara. Non quero que esvare, tropece ou caia. Non quero que lle pase nada. Quéixase de acidez de estómago e chamo a policía. Coas evidencias que podo deixar, métodos a todos na cadea. E desde se salir a un asilo. Así que Pedro firme. A cousa xa está feita. Nunca coñecín a unha persoa como vostede. Algún personaxe de película tal vez, pero na vida non. Oh, na vida vainos moi ben. Por eso dediqueime ao cine. Perdón, Dispós de todo o que fixemos por ti, que fixestes por min. Queres que che diga o que fixen hoxe por ti, Mara? Hoxe estiven a piques de humillarme ante esa malnacida, porque unha vez máis tiven que cubrirche pola morte de Estela e Alberto. Ese conto que fabricamos o repetimos tantas veces que chegamos a crelo. Non sei de que estás falando. Que non sabes, Mara? Volve á realidade, esperta! Repetías unha e outra vez o mesmo número fronte ao único público que che quedaba. Unha vez entregaba cho Estela e aplaudía Alberto. Outra vez entregaba cho Alberto e aplaudía Estela. Pero aquela vez foi especial, non si? Foi moi emocionante. E rematou nunha gran traxedia. O prezado galardón esvarou das túas mans e caeu golpeando na cabeza de Alberto, que quedou morto no medio dun gran charco de sangue. Estela correu para socorrelo, con tan mala sorte que esvarou e caeu morta ao seu carón. Pero fomos nós os que escollimos os corpos, Mara, nós, para que non se enterara a prensa, para que non houbera un escándalo, para que non investigara a policía, para que non che pasara nada a ti. E mira como non lo pagas. Perderemos todo. as 3. É boa. É a mellor, pero isto non é unha película, señores. Isto remata aquí. Os 4 protagonistas derrotados gañan os malos, a música non crece, un final de merda, como a vida. É un lento fundido en negro. Un momento. Eu penso que hai tempo para un pequeno acto final. Riding along in my automobile, my baby beside me at the wheel. I stole a kiss at the turn of a mile, my curiosity running wild, cruising and playing the radio, with no particular place to go. Riding along in my automobile. Como no galpón? No galpón? No galpón! A miña obra, a miña vida, meu sangre, a miña arte, toda unha vida no galpón, unha trayectoria no galpón. No, perdón, perdón, que torpeza, desculpe. Xa están aquí. Estás preparado? No galpón, home. Chegaron moi cedo. As amendoas deben enfriarse para que conserven o amargor. Meteo no congelador. Non hai tensión. É igual, sirvió así. Ten outro sabor. E a quen lle importa o sabor? Impórtame min, o sabor efecto, detalle, o sabor é todo. Eu podo actuar en frigo. Silencio. Xa estou lista. Pois eu non estou lista. As amendoas deben enfriarse para que conserven o amargor.
Ai, teño total confianza en ti. Os tragos amargos son a túa especialidade. Ves por que te adoro? Ai. Non discutamos. Se o imos facer, fagámolo con elegancia. Bo día. Ah, bos días. Ai, semella feliz. Sí, semella felizáseme moi ben. Ai, sempre tan elegante. O meu brazalete. Sí, pagueino, pagueino. Coa miña porcentaxe nesta operación. É que o amo. Adoro todo o que significa e parece unha ocasión ideal para estrealo. Que gran detalle, que bo gusto. Piches, como non o tomou a mal. Au contraire, non sabe canto me alegra. Martín, Pedro? Acción. ¡Benvido! ¡Qué alegría! Chegaron os rapaces. Ai, que ben que estén todos de tan bo humor. Un momentiño, que vou buscar máis. Oh, que fermoso brazalete para unha fermosa dama. Ai, sí, ten un cheiro raro. É o olor do Aquí clásico. Acostumarase. Vai cazar alimañas? Non, non vai cazar alimañas. As alimañas veñen a un... Adiante, por favor. Aquí temos o noso. Non teñen abogado? No. Non queren ter testemunhas? No, non fan falla. Ai, comprendo como se deben sentir. 40 anos nesta casa. Está claro que se sinten a gusto, pero... Que sei eu? Tamén foron 40 anos alonsados do mundo. Agora poden volver, facer amigos novos. E vostede ten moitos amigos? Claro, E os ven? ben, temos moito traballo, pero de vez en cando quedamos para tomar algo. Incluso véseme con 2 amigas do instituto. Ai, que lindo. E os cartos? Eu digo amigos que se preocupen polo que lle sucede, que se sacrificarían por vostede. Non teño tempo para ese tipo de amigos. Dixe o problema, vostedes non teñen tempo para os amigos, non si. Non se apuren. Pedro e Maceu, ocuparémonos de vos. Unha especie de indemnización. Ben, xa está. Tampouco para que se rompa esta bella amizade. Deben entender que este é un terreo enorme para 4 persoas, sobre todo nun mundo no que sobra xente. Cando menos sobran 2. E aquí está a miña liboada. Teñen que disculpar porque non me enfriou a voz, que estamos baixos de tensión eléctrica. Ben, onde hai que firmar? Aquí. É increíble que non lles importe nada deixarlos sen fogar. Un segundo, Laura. Laura, eu quería dicirlle que isto non é máis que un negocio. Aquí non hai arrogancia juvenil nin desprezo pola vellez. Son moi consciente de que eu tamén serei vello algún día. Non este tan seguro. O destino é caprichoso. Perdón. E antes de firmar, non sería mover o diñeiro? Non o tomen a mal. Si, aquí está. 200.000 como quedamos agora, o 20%. O resto, cando marchen. Quere contalo? Non, fiámonos. Non, por favor, vostede primeiro firme e despois toma a limoada. Ai, que ben. Compartimos ansiedade. Ai, si, quero rematar canto antes. Imos deixar a casa o antes posible. Non temos tantas cousas. Eles xa fixeron as maletas. Perdón, e as miñas cousas? No galpón, Pedriño, no galpón. Como no galpón? No galpón? No galpón? A miña obra, a miña vida, o meu sangre, a miña arte, todo a vida no galpón. Unha trayectoria no galpón. Non, Pedro, imos festexar. Ben, seguimos coa firma. ¡Oh, perdón! ¡Qué torpeza! ¡Disculpe! Tranquilo, apenas se mollou. É casi adorable como coa idade algún se volven coma nenos. Non pasa nada, Pedro, un accidente teno cualquera.
o importante é que asine. Desculpe. Agora sí, xa está. Un brinde. Saúde. Pola vida. Pero como pasou o tempo? Achégase a noite. Van a algún lado? Non, nós non. Así vas outro vasiño de limoada. Sí, está moi boa. Seguro que esta receita lle interesa moito a algunha empresa do sector. No, non o creo. Eu coñezo xente moi top na industria alimentaria. Se quere, podo poñelos en contacto. Isto non é para empresas. As amendoas hai que moelas a man. É un traballo artesanal. Amendoas? Amargas, tic-tac. E vostedes tres non beben? Exceso de torpeza. É úlcera de estómago. Sede de vivir. Pero isto parece un velorio. Que ten que ver a vida cunha almohada de amendoas? Moito. Pode alguén morrer pola espiña de unha rosa? O máis inocente pode resultar mortal. Por exemplo, as amendoas amargas son inofensivas, pero o cianuro ten o mesmo sabor. A vida e a morte depende de quen combina os ingredientes. Tic-tac. Pero que me fixeches? Como que te fixe? Como podes pensar que eu? É moi fácil distinguir entre cianuro e amendoas amargas, porque o cianuro provoca unha sensación de asfixia. Pero, por favor, Pero, por favor, non sesan nenos, que todo isto nunha función escolar. Penso sacar agora outra araña? non podo respirar. Pero que é isto? Que está pasando? O necesario. Traicionáronos, Pedro. Oh, Cortade, para de xa! Quedamos en quemar a non! Pero a biches beber. Fixemos como veneno que estaba normal, non queda para eles! Que fixestes? O necesario. Que está pasando? Queren deixar de foder? Dícenche que podía metervos a todos na cadea. perdemos demasiado tempo. Pedro, non quero morrer, quero vivir contigo. Eu tamén, meu amor, non posso vivir sin ti! Non o permitirei! Dale a ti, non o permitirei! Si ela morre, eu tamén! Non podo vivir sin ela! Non quero morrer, agora non. Auga! Para! Auga! Que é isto? O necesario. E vostedes como se atopan? Pensa que a industria seguirá interesada? Poderían chamala Bon Voyage. O pleito que lles vou meter vai nos lisarse. Non, sempre é mellor un mal arreglo que un bon pleito. Todo veneno ten o seu antídoto. E todo contrato pode romperse. Fillos de puta. Asasinos! Convenlle non excitarse, porque o veleno circulará máis rápido. É un tip que lles lanzamos. Mira, xa está. De acordo? E agora que? Agarda. Si lle damos o antídoto irá a policía. Non, non iremos a policía! Pero como non o pensei, debemos deixalos morrer. E se nos dicimos que matamos a Mar así? Mira, asino, un papel en branco, despois vostedes escriben o que queran. Eu non asino nada en blanco! Xa está, asinei! Que se foda! Oh, está ben, eu asinarei! Dalle o antídoto. Tiñalo ti. Ai, tiña eu, pero onde o puxen? Xoguemos as escondidas. É un frasquiño de vidro, cun líquido escuro. E si, estará no ailleiro. Corre, Fran! Fío, fío, Ah, no galpón. fío. He vuelto por aí, sigue! Ah! Non imos mancillar tan prezado galardón. Tal vez debería buscar noutras tatuiñas. Ou non, taniña. Fran, mira! Ai, mis perversos! Creen que son los únicos perigosos! Déxame a min! Pero que fixeches? Equivocaches o frasco. Eu que sei de frascos. Díxenche que puxeras o frasco grande.
grande, ese é para unha soa dose. Ui, que sei de doses? E agora o que facemos que se alcanza só para un. Non nada, que negocie. E por que non o comparten? Tenían tempo de chegar ao hospital. Ti metíseme nisto. Dame o frasco, Fran! Pasto, leaches? Bellos perversos. Creen que van marchar de rosiñas, pero van a podrecer na cadea. Penso chamar a policía e van perder toda a liberdade. Que é isto? O que tomou na casa era limoada de amêndoas cun toque personal, apenas un pouco de vomitivo. Tartrato de antimonio. Daba a miña nai para un pacho. O veleno estaba nese frasquiño, foi de Adelaura. O toque final que lle deu a este guión foi que si compartían o veleno, a dose non chegaba para matar a ningún dos dous. E que para min, se non remata cunha ensinanza moral, Ai, sinto, querida. Pero o brazalete é meu. Si te sirve de consolo, Fran tería feito mesmo. Hai moi poucos homes dispostos a morrer por amor. A mí dixeronme que o veleno estaba nos vasos e que era para eles dous. Non confiaste na miña actuación. É que non che saía moi crible. Como que non? Si que era creíble. Verdad, señorita? Señorita, viste? Ela estaba convencida. Non lle fagas caso. Sin ti eu non o faría tan ben. Iso é os que decían que Malordaz non sabía facer escenas de vómito. De morte. O de morte, perdón. Foi a mellor escena de morte que vi na miña vida. sabeche mellor que ela, que morreu de verdade. A próxima vez non me poñas ese pentaticio de potocio, porque non o necesito. Sen interpretar o vómito. Ninguén sabe interpretar un vómito, querida. Como que non? Cando menos dixen 10 guións teus. Chapo. Un aplauso para a nosa deusa. Miña deusa! Con ese diñeiro podemos enviálos a París. Hai que ter cuidado con eses cartos, gañámonos en negro. Sí, haberá que entrar no mundo do extraperlo, do narcotráfico, da política. Un mundo tortuoso, de risco. A nos gusta o risco. E o tortuoso, ni che conto. Pensemos, temos todo o tempo do mundo. O mundo está cheo de bichos. Mira, E os bichos son inoportunos. son malos. Son alimañas. I'm sorry.